Ola, hoxe, para falarvos do tema que quero tratar, que é a empatía, teño que vos contar cousiñas que pasan, que son banales, pero que pasan na vida na vida familiar. Este outro día, observei que o meu neto de 8 anos estaba a brincar cos seus legos no salón. Tiña os legos por ali e montaba casiñas, barcos, cousas. E o seu irmán, que ten 2 anos, pois quería xogar con ele, só que non sabía, desfacíalle todo, desmontábale, findáballe as cousas que xa tiña feitas, e ele aguantou o que pudo, pero dentro dun momento, pois dou-lhe un puxonciño, é unha lapadiña así, pero pequeniña, ou sea, só foi un aviso, non é que a maltratou. Entón, a nena foi dicirle a súa nai que ele lle pegara, que este o outro chorando, non? Entón, a nai, cabreada, veu ao salón e dixo, bueno, acabouse o ruido, acabouse, porque acabouse os legos, acabouse todo, porque vos non sabedes coordinarvos para xogar e acabouse. O sea que ela actuou como a xusticia, que pouco lhe importa, nese caso, se é xusta ou é injusta. O que quería era a paz e que se acabara o barullo. Entón, o rapaz puxose a chorar porque se sentiu tratado con unha enorme injusticia. Porque ele estaba a facer o que quería facer cos seus legos e, por culpa da irmán, pois atopouse sin poder xogar e con unha nai que ainda por riba berroulle. Entón choraba e a pequena, ao cabo dun pouco, como viu que o rapaz pois se aloucaba e estaba mal, foi e abrazou-no e dixo, ai, perdón, e pediu-lhe a súa nai que lhe deixara os legos, que non lles recollera. Eso chama-lhe empatía, é dicir que é empático coas queixas, coa dor allea, co que lhe pasa aos outros. E, entón, pois, rectificas o teu comportamento para adaptarte a eso. Noutro orden de cousas, andando onte pola tarde, pasei por diante dun xardín dunha casa e había unha nena tamén, máis ou menos da edad un pouco máis velha, quizá, que a miña neta esa de que falamos, e un neno que era tamén máis ou menos un pouco máis velho que o meu neto. E o pai, o que parecía o pai, pois se brincando ou sin brincar, pois tramaba do rapaz e doulle unha variña, unha peça dun xoguete, a nena, para que lle batera ao rapaz, e tramaballe dele, dixía, dale, que é malo, dale, para castigalo, non? O rapaz, eu sentín que o rapaz, ao primeiro, ría, pero que rapidamente se mudou o seu semblante e empezou a chorar e a patalear e a desfacerse do pai, porque notou que era vítima dunha comedia, de algo que ele non pediu. E que o pai humillaba, tramándole dele, para que a irmán le pegara. Eso chama-se antipatía. E isso, eu penso que ese pai non era consciente, porque posiblemente estivera brincando, pero non era consciente desa injusticia que estaba praticando, e que non era consciente do que lle podía traer como trauma tanto ao rapaz como a rapaz o día de mañá para as súas relacións humanas. Estaba cultivando o que é a injusticia, o que é o feito de maltratar e axudar a uns para maltratar aos outros. Iso é o que penso eu que ficaría no imaginario dese rapaz, a máis desa nena, que por un lado ele teria sempre nas súas relacións un trauma, se o pai o fai moitas veces, e a nena tamén porque era unha consentida e pensa, ou vai ter tendencia a pensar, que na vida todo lle é fácil e que cando ela non pode, a ter alguén que lle vai axudar. Non é para confrontarse a unha vida normal. Moita xente di que, visto estes dous casos, moita xente di que eu son de esquerdas, surdo, comunista,
é todo o que vai, venezuelano, non sei, bolivariano, chavista, castrista, non sei que, non? Comunista, e todo. Pero, en realidad, o que son eu son empático coa xente que sufre. E, sobre todo, coa xente que sufre injusticias. Eu son... rebento de ver tanta miseria para moitos, e tanta riqueza e tanto poder para uns poucos. Eu atopo que é injusto, que o mundo está mal repartido. É que, finalmente, eu estou do lado daqueles que sofrem as consequências desse mal reparto da vida. Cheguei à conclusão que, efetivamente, Trump, Milei, Aznar, Ayuso, Almeida, Feijóo, Mazón e incluso Rueda son de dereitas porque están desprovistos de empatía coa xente que sofre, co sofrimento dos outros. Sosteñen xenocidios, minimizan e deixan morrer xente mentras toman unhas cañitas, se fan millonarios coas comisións das mascarillas durante a pandemia, deixan morrer xente porque non están no seu traballo, porque están en festorros tórridos, cando menos, forranse con comisións, minten sobre as armas de destrucción masiva para que un pobo sea aniquilado e negan a auga e a sal aos pobres para enriquecerse eles, as súas familias e os seus amigos. Hoxe hai un xenocidio en Gaza, hai que dicilo así, é un xenocidio e non hai disculpas, non hai tratarme de antisemita porque diz que son empático cos nenos desguazados, literalmente, en Gaza, porque son moitos miles de mortos bombardeados sin defensa. Non é unha guerra, non. Non é unha guerra contra o terrorismo. Neste caso, os verdadeiros terroristas, os grandes terroristas, son o goberno israelita e Netanyahu. Son os grandes terroristas porque practican o terror. E non me pidan que denuncie o Hamas. Non me pidan, porque eu non estou co Hamas, nin con ningún acto terrorista de ningún tipo. E como non estou con ningún acto terrorista, detesto e odio, e dói-me o corazón de ver que tanta xente é destruída físicamente, destrozada, aniquilada, que nin siquiera os poden recoller para enterralos, que os desfán a bombazos, sin ninguna defensa, sin ningún exército que os defenda. Eu non podo ser empático cos israelitas, non podo. Que me chaman o que queiran, pero non podo. Por qué? Porque son unha persona de esquerdas. E cando se é de esquerdas, normalmente, é empático co sofrimento da xente. Estás por repartir a riqueza para que todo o mundo vive ben. Todo o mundo, pobres e ricos. Todo o mundo. Sin embargo, os que están contra o reparto de riquezas, que están a favor dos xenocidas do Estado de Israel, os que son da dereita, que non ten corazón. É como diría un meme de Xulio Iglesias, e tú lo sabes.